Daremos darlle volumen. Xa estaríamos ca Sayonara Wild Hearts. De primeiras vou facer a última proba de se eu podo controlar co mando. Ben, aí estamos. As aguanta o mando. Vou baixar un chisco de nada máis, porque creo que me está comendo aí un pouco o terreo, que estou lonxe do micro hoxe, porque estou aí con un método innovador que ter o micro tirado aí na mesa e que me recolla. Iso é o máis recomendable. Dice miau. Como se... Espera, entropía. Ven aquí. Ven. Como se di Xanela, entón? Tens que dicir o micro. Vale, da igual. Xa logo. Vale, pois imos co xogo, que senón non rematamos hoxe, que isto está hoxe moi caótico. De que vai este xogo? Non teño nin idea. Entón, imos ir a primeira fase. Deu tempo a xogar 3-4, creo que foron. Creo que se pode considerar xogo musical. Repía, vai xa ver. And 3 divine arcana watched over it. But one night a cursed arcana intersected the astral highways, and along with her star-crossed allies, they stole all harmony and hid it in their vile hearts. Before the divine trio started to fade, they created a heroine from the shards of a broken heart and hoped that she would one day be strong enough to save their world. Vale, tenía que ir por auga antes de comenzar. Muy bien. Teclado. Realmente non teño moi claro exactamente como vai. De momento a mecánica do xogo, entendo que hai que ir por circuitos e pillando o maior número de que nos van apareciendo por ahí. Pero sí que en cada fase que fui probando aparecían mecánicas novas, entonces imagino que tirareime dándole un anaco máis. Aquí vai auga. Silver rank. Non sei se din a repetir fase. Si, din a repetir fase. Espérate. Claro, como fixen as primeiras. Non. Efectivamente. Vamos xogar esta.
moito mellor xogar con o lóxico en vez de ca cruceta. Nota mental. A non ser que se te apaga o mando. Uy, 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 que mal. Silver rank. Tendo que hai como 3 clasificacións, non? De... Sí, ouro, prata e bronce. A ver, a verdade o xogo a nivel visual é moi chamativo. A ver, a nivel de historia como progresa. A nivel musical sí que aproveita moito o tema música, na que non é tan... non pide unha precisión como pide nos anteriores, en plan de marcar todo o ritmo a música, senón que como que... Ai. Uy. Silver rank. De prata, parece que vai ser de prata todo o que meta por aí. Non sei, bueno, Zorzamoz dixéchesme por aí que xogaches dos, non? Non sei se algún máis dos que estás por aí polo chat xogou, se me pode recomendar alguna cousa que facer agora xogalo, ou de momento deixarme levar. Así que, visualmente, pues, vedes que o fondo vai cambiando cos golpes da música. Vale, que hai que dar botón, entendo. Non sei exactamente con que tempo. O sea, non sei que pasa de ser ok a ser perfecto. ¡Ay! Que me queda rebotón. Silver rank. Vale, e ata aquí ata onde xoguei. Ahora isto xa non para min. A verdade está chulo como experiencia. Son fases moi cortiñas. De feito, botaban falta que fose un pouco máis longas cada unha, porque teñen chicha. Para faseme así a pouquiño. Pero bueno, a ver canto tira todo. Vale. Vale, hay que esquivar.
Vale, xa vou pillando. Nese caso había que darlle con cando cae a caixa. Ala. ¡Ay! No sé qué pasó ahí. ¡Uy! ¿Qué pasó? Eso é que o mando desconectouseme. Moi ben, estamos hoxe pa bingo, Vou xogar co mando. O teclado vou xogar. Boas, Fer. Jolín, musicote está guai. Feito que xa me deu unha fase curta. E mira aquí o que me meteron agora aí. Lembrame un pouco, non sei por qué, a Kill Bill. Non sei se polo tema esta da estética das personaxes, porque é así moi pop e todo moi moi videoclipizado. E logo si, moito synthwave, moita epilepsia, como Diana por aí. Jolín, a nivel artístico está chulo. E a nivel entropía vou seguir xogando co comando porque entropía, porfa, sal aí. E volvemos aquí un momento discoteca. Ui, que mal pillo os teletransportes eses. Este tramo lembrame o xogo que é da Vichy. Ui, ui.
go, Calurio. Que claro, teño que ter os cascos para xogar. Non vai con música. Pausouse isto. Ah, vale, teño que dar rebotón. Bronze rank. Bronce, non se pode ter todo. Ai, vou dar un pouco máis de marcha da melena. Ui, aí estamos. Forest Ghost. Teño que mealo. Dios, se está desmedando o traballo, Pois vou vos adiantando que o 1 de xaneiro vou facer directo do concerto de Ani Novo, co cal imos tocar toca a Filarmónica de Viena. Non, pero imos darte o Rock Band 4 e vou ver se hai unha maneira de que poda saltarme o copyright. Se non tirarano despois. Xa, Calurio, que xa levo dúas baixas tamén a noche. Logo dou outra máis. Entón vou intentar atopar unha maneira de poder xogar a cancións con copyright, pero tapándoas. Sabemos que unha delas é... Espera un momento. Animal fantasía todo. Ah, nuevos enemigos agora. Moi ben. Silver rank. Os do bosque. Decía eso, que vou intentar darlle o Rock Band 4 o 1 de xaneiro. A idea é que se escoita a música máis ben baixiño, como se van a escoitar tamén aí dándolle a batería todo isto, pois así en teoría a ver se escapamos do copyright. Pero a ver que pasa. E agora Forest Dub. O dub era isto de facer, ¿no? Bueno, claro, non entro en plano, fago cos brazos encollidos. Todo moi ben. Ai. Vale, deixa de momento que miro aquí unha cousa. Eso é, efectivamente. Todo correcto. Nada, iso, lembrarvos... Bueno, aparte de todo isto, en canto estamos? Estamos en 96 seguidores. Hombre, se chegamos a 100 antes de rematar o ano, é boa cousa. Tampouco pasa nada, pero así por rematar o ano con enerxía. Iso xa 1 de xaneiro. Non sei, vou facer unha enquisa polo Twitter, a ver se preferides, en plan, no horario... De verdade, Dios, isto xa é moita droga, Homenaxe Super Mario. Ui. Silver rank. Se me está a gustar o xogo. Está interesante tamén. Direivos que é unha cousa rara para min probar extraer os xogos facendo streaming, porque me obliga un pouco tamén a comunicarme e tal. Entón non é como igual disfrutar o só, pois metendo máis nas cancións. Está me chamando a atención. Lembrame tamén un pouco a nivel de plantexamento de xogo, incluso visualmente ten algunha cousiña ao Red. Bueno, concretamente ao Red Infinite, pero é un remake do Red original, que non sei se probachedes, creo que está na Play, non sei se está na algunha plataforma máis. Ese en VR é unha tolemia, e a nivel de son está moi guai. Pasa que é un shooter musical. Perdón, un xogo de disparos. Que non fago vídeos para dicir os xéneros en galego, logo non paso de todo, sabes?
nada, imos ver que máis nos leva este de aquí. Vale. Moto. Que por certo, se me pode explicar un pouco meme este do de algo táctico, porque non o teño ben pillado de todo. Hai algún caso que si entendo, pero hai outros que usan, non sei se que está mal feito ese meme ou que estou mal feito, que máis realmente é ese o segundo. Se podedes ilustrarme no chat de que o tema este do couso táctico, este porque dispara. E canto antes dixen o do red, esta fase lembrou moito máis o red polo tema do disparo. Bueno, esta é unha fase do Lost World da Mega Drive que é igual. Cames velociraptores diante e xa está. Xa decía eu. Check eu. Ese momento é moi Sonic de esquivar cousas. Está moi chula a música. Aí, deixeme un corazón por aí. Está moi chula a música. E aparte, que claro, aquí ves cando xusto chega o estribillo da canción e cando se aparece o lobo, está moi guai. O sea, a nivel artístico
Está moi chulo. Ten moi claro o que quero o xogo e pa diante con eso a tope. A nivel xogable, ao final, eso, vas tendo como mini xéneros, tampouco está moi desenvolvido ningún, claro, o sea, non flipamos aquí, pero está moi chulo, claro. Tes momentos shooter, tes momentos... Todo ten componente musical, porque aquí realmente ao esquivar axudoume moito pulsar ca música, xa non tive que pensar nin ver máis cousas, vas ca música. Ten momentos, eso, isto era un moi boss dos Sonics en 3D, que vas por un pasillo, estás esquivando e ir saltando, o sea, por irme ás cousas que sabes que coñezo. Sí, a nivel exerxíaco tamén, pero está chulo. Entendo que non vai ser un xogo moi longo, entendo que esas fases que aparecían por abaixo son todas, así que igual nos dá tempo hoxe, que hora é. Imos intentar darle. Mentras, lembrarvos que mañá temos vídeo cos 5 mellores xogos do ano según eu. Como entidade, eu. De feito, quédame un por probar. Claro, imagino, hai versión en vinilo de banda sonora esta. ¿Qué digo? Sei que insisto co do Sonic, pero claro, pensade que estos corazóns é como ir pillando anéis. O sea, nese aspecto... E logo ten, imagino, o tema de rexogabilidade, en plan que haberá algún tipo de trofeos ou desbloqueables, conseguindo ranking de ouro en todas as fases, todo isto, porque ahora dixeme algunha moeda. Entón levamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Imos pola fase 12 e quedaríanos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Imos pola metade. Imos darle caña, a ver que pasa. Pero está guai o xogo. Está guai. O pasa que non é deste ano, co que non vai entrar no ranking de mellores xogos de 2020. Pero quédame un por xogar, que te darei esta noite, a ver se o remato esta noite, por se acaso entrase no ranking. E iso, mañá, a iso das 10 da noite, poñerémolo. O vídeo no YouTube, na canal de YouTube de Recuncho. E mentras antes, pois tedes en Twitch en galego un programa especial que se chama Xogadora Descoñecida. Mais info en @galegotwitch no Twitter. Uy, claro, mirei un momento o teclado. Cúndeme que perdes e recuperas rapidísimo o ritmo. O sea, eso non é nada tedioso. Bronze rank. Esta quedoume frouxiño. E logo, o sea, en que maneira podes quedarte atascado? Porque eu vexo que tocando por aí pola estrada e non volveme a retomar, pero non sei exactamente cal é o problema. Parallel Universe, que imagino que porque aí duplicamos este, non terá nada que ver con a canción de Red Hot Chili Peppers. Uy. Vale, ahora aquí. Vale, y ahora por aquí. Rampa. ¡Ay, qué chulo! Vale, ahora aquí, a la derecha. ¡Qué chulo! Ah, vale, ahora otro ritmo.
tan e no medio. Tan e no medio. Estou me deixando moito, pero a cousa ilo pasando. Cambia de ritmo. Hostia, que tolemia, que maravilla. Que estaba dubidando. A ver, vale, veña, centrámonos. Vou asegurar por aquí. Ai, non asegurei. Céntrate, gordillo. Non vai a moto todo rápida que eu quixera tamén. Bronze rank. Bueno, pasada. Pouco sufrimento, pero pasada. A ver, unha cousa que non está ninguén xuzgando, que original é un cacho. De feito vai moito máis. O David si ten un toque en algunhas cousas, porque tamén é moi que recoller como cousiñas, vas xirando, tamén é así un pouco non tan epiléptico, pero ten a súa epilepsia, un pouco menos. Pero claro, a nivel de xogabilidade aquí, cada fase están me metendo un xogo novo. Ahí ven Cloud Strife. Ay, quieren pillar yo. Afterburner, veña. Vale. Pode ir para arriba e para baixo tamén. Sabes sabelo. Ui. Prata. Pois non notei o do móvil vibrando. Serei eu ca mesa, non? Sí, de non estar fino de tempo de graza está interesante. Imos agora co Heartbreak palito V.
Se vai rápido, Entendo que esta é como unha fase tipo capítulo entre que te vas enfrentando aos distintos temas. Ah, vale. Vale, está ben sabelo. Por un lado aparece no outro. Moi ben. Eu xa me entendí. Claro. Silver rank. Prata. Fantasía de show. E agora imos a... Night drift. Sería como derrape da noite. É derrape, non? Drift. Acelerón, nah. Aquí temos un momento central de Meirama. Están aí quitando os cables. E agora estamos a xogar o Outrun. O Horizon Chase, chamase agora, non? Ese máis Outrun non pudo ser ese. Moi ben. Silver rank. Rebel. Uy, a ver qué ven ahora. Pues a ver qué tal está esta parte que, como decides aí, Zorza e Farum. Estou pensando, claro, lembrame moitos outros xogos musicais. Obviamente non é o Melody Escapes que vimos antes, pero pensade que aquí non... Pensade como sería custo gráfico xogar ca banda sonora do Grelo. E o Dentro Historia estou me perdendo un pouquiño, pero senón rexogarei no con calma e farei valoración. Ajá. Oi. Ready Player One, por aí, referencia un pouco tamén. Ostras, vale, que xa estou xogando. Tengo un pouco tamén esa referencia ao disco. O sea, este último... Ah, vale, para baixo. Ao disco último de Muse tamén, o Simulation Theory. Xoga moito con este tipo de cousas. Al final, claro, todo isto ten moito dos 80, do Vaporwave, isto que está agora tamén un pouco así de volta de moda. Sobre todo isto do coche pola tal. Home, aquí obviamente, se non vos digo que isto ten cousas do Tetris, pois estaría facendo mal o meu traballo.
eso non digo que casi me bato con todo. ¿No? Uy, cómo mola ese rebobinar. No, vale. Que non sei cando vai cambiar. Agora. Bronze rank. Xa bastante foi. The world we know. O mundo que coñecimos. Ostras. Buah, qué maravilla. O sea, isto é unha especie que non é un asteroids. Bueno, hai unha cousa aí que sí que era moi asteroids. Pero ui, metíme aquí nun sitio que non. Claro, fíxate que a cámara realmente está movéndose ao redor da cara da rapaz esta. E os sons do corazón dan notas. A ver, oh. E que aparte as notas que dan cando recolles corazóns. Pam, pam. Pam, pam. Tanto pan. Nice. Silver rank. Que bonitiño. Canto homenaxe por aí a, sobre todo, moitos
Matamarcians ou de Batega de Proxectis. Estes. Imos co Heartbreaker 5, que ven sendo, creo que o túnel este, así que... Debe ser a barca do Last of Us. Hay que pillarlos en este sentido. Subidón, subidón. Silver rank. Bueno. Estamos xa no tramo final, entendo. Transonic black. Sí, 4 fases, quedamos. Gravidade transónica ou algo así. Oye, ten a palabra Sonic, así que... Cidade do amor morto. Vale, eso es un cambio de gravidade. Xa vos digo que vou un pouco por intuición. Sei que estou esquivando cousas, pero... Silver rank. Vale, aí veñen os morcegos de cada beira. Nada que ver ca revista Morcego. Heat skulls. Bueno, realmente son as cadeveiras do odio. Isto ven sendo o Twitter cando están con temas da geada e cosas destas. Non abramos melóns, imos aquí, estamos no Twitch, estamos moi ben. Ui, un shooter ahora. Vale, esto é moi ref. Esto é o ref.
murciélagos. ¡Hey! ¡Ouro! Jolín, pues mira. Para ser las fases así últimas, que en teoría deberían ser más complicadas. Nada que ver con murciélagos. Quedan aquí 2 fases, en principio. A ver, máis. Imos dentro, Inside. Por certo, Inside, que xogazo Inside, Non sei se algún que estades polo chat coñecédelo. Sei cousas. ¡Yeah! ¡Subidón! Vale. Calle. Espérate, ¿cómo se maneja esto? No, es que no estoy entendiendo. No estoy entendiendo. A ver si lo pillo. No. Perdín de todo. I will make your wish come true. Would you like to skip this bit? No. Ya está. Vale, sí, sí. Vale. Esto es muy House of the Dead también. Bronze rank. Ese é bastante fixe. Joder, bonitiño, coñecendo as fases logo son... Wild hearts never die. Esto é como disco recopilatorio agora, ¿no?
en principio aparece a última. Céntrate. Ay, vale. Maravilla música. Obviamente. Taca, taca. Uy. A ver. Que hay tantos estímulos que me despisto. Aparte con teclado perdes una precisión. Referencia a Horizon. Ostras, que veñen cartas tamén. Esto es Sonic Adventure 2, a primeira fase. Está a pasar un boss rush.
Then the voices of the three divine arcana echoed from the beyond. And through the wind, their words soared. And from the shards of your broken heart, the real herald has risen. You have restored the lost harmony of the world. Now you must go and find harmony in your home. Gracias por el comentario, Farun, que no quería decir eu. Volvemos a música da primeira fase. Silver rank. Not long ago, in a town much like yours, there was a young woman who fell out of love, asleep, away. For years she fell through spirals of sadness and anger until she could not fall any deeper and fell right back into her grave. Qué tontería al final, más bo, E aparte, jolín, non sei se biche desa de Soul. E agora tamén me veo un pouco de Soul ao final, pero non está relacionado así, pero un pouco a forma en que o conta. Non vou entrar, bueno, a nivel de argumento non se parece moito, o cal non é spoiler en sí. Pero, jolín, buah, moi chulo. E seguramente me perdín alguna cousa a nivel de simboloxía, cousas que están usando, que porque está máis pendente das mecánicas de ir pasando. Jolín. Pero guai, o sea, pegarei ya con vistazo xa con máis calma, agora xa coñezo un pouco as mecánicas, tamén como vai. E fijareime un pouco máis noutras cosas que me iban escapando, porque o que di aí Zorza ao final, que era ao final era unha tolemia todo. O sea, estaba máis pendente de ir tirando que de que me estaban contando, pero está moi guai, porque ao final eu sempre son un pouco máis de como cho contan que de o que che contan, que é importante o que che contan, pero como a min influeme moitísimo. Si o nome, a ver, que pasou aquí? Está Queen Latifah narradora, sí. Entón, claro, ese último final cando apare... Sayonara. Album Arcade unlocked. Vale, moi ben. Xa teño aquí para poñer, para recoller cando este aquí para recoller na casa. Isto é música que recolles a casa en nada. Pois nada, vou parar un momento o xogo. Está moi guai. Non é deste ano, que senón eu creo que entraría igual no top 5 deste ano. Jolín, ahora quedei así un pouco... Codito, porque é moi bonito. Ao final,
O sea, un xogo cortiño. E un pouco eso, de máis en vivir a experiencia. Como vai a música. O sea, a nivel artístico é por onde che entra todo o xogo. Porque logo o contido é case un mensaxe o que diste aí de nunca digas adeus enfadado, que diste aí Farún. Pero está moi... Jone, moi chulo. No, tería que darle outra volta para analizar algunhas cousas máis en tranquilo, porque ahora mismo píllame así un pouco todo de sopetón. Non, porque lembra que eu xogo a Sonic, co cal isto era velocidade normal. O se non é unha cousa que se me iba pasando, Farú. O que sí, bueno, xusto no final apareceu a guitarra, tendo en conta que esta noite pasada acabei o Last of Us 2, pois o tema das guitarras e todo iso, pois tamén é tal. Que tal, Entropi, a ti gustouche? Estuveches aí? A ver, aparece aí ese plano aquí de... Que tal? Ahora está Entropi en modo bebe auga, fiquiña, vaime roubar auga do vaso. Aí temos Entropía no vaso intentando roubarme agua. No, xa te veo todo o mundo, Ai.